Todos os grupos da corporación votaron a favor do expediente de compra da nave de Cerqueira, que conta xa con todos os informes favorables. A adquisición do inmoble farase con cargo ao plan de sostibilidade turística en destino por valor de €500.000. Esta compra vais a levar a cabo por un importe inferior ao que marca a tasación do arquitecto municipal, que falaba dunha tasación, sin mal non recordo, superior aos €600.000, e o acordado coa propiedade son esos €500.000 que van a ir con cargo ao plan de sostibilidade turística en destino. Saben que ese é un plan que se ten que executar ao final deste primeiro, antes do final do semestre do ano, en maio deste ano ten que estar executado. Uns cartos que se puideron destinar a través do PSTD para comprar cerqueiras tamén, con unha condición que era a musealización dunha parte do edificio anexo, algo que tamén está en marcha agora mesmo. A pesar de que a proposta saiu adiante por unanimidade, non estivo exenta de debate. Os membros do anterior executivo defenderon as xestións realizadas durante o seu goberno para materializar a compra da nave. Decembro do ano 2023, inicio do expediente de compra. Decembro do 2023, informes de Secretaría conforme o procedimento para a compra. Tamén no ano 2023, informe do arquitecto municipal coa valoración do propio inmoble. E ao longo do 2024, porque non crean que a xente de Ribeira é parva, a xente de Ribeira sabe perfectamente canto tempo leva montar un expediente administrativo e, sobre todo, canto teñen que solicitarlle permiso a 3 administracións, Xunta, Estado e, ademais, Administración local. Se solicitaron notas simples, se incoaron expedientes, se valorou inmuebles, se solicitaron certificacións catastrales, se aportou documentación para que o vendedor solicitase a desafección en dominio público, se emitiron informes de secretaría, dos que despois falarei un pouco, se realizaron DACIs tanto por parte do arquitecto municipal, do interesado, do secretario xeral, de patrimonio, de intervención, do interventor, de contratación, se recepcionaron notas simples, etc. Pola contra, PP e PBBI acusáronos de non ter axilizado a tramitación e tratar de vender fume antes da súa saída. O que se estaba vendendo aí era auténticamente fume, porque non tiñamos nin informes de patrimonio, non tiñamos a resolución sobre o tema da concesión, non había acordo plenario que aprobase a adquisición dese inmoble cando é necesario que previamente o aprobe o pleno. E, polo tanto, non había nada. Porque vostede sabe, ou debería saber, co que fixo aquel día ali, naquel acto, como lle dixo a señora Pouso, vender fume. E mire, para que todo o mundo saiba a verdade de todo o que pasou acerca de Cerqueira, voulle facer un relato cronolóxico. E vou a empezar porque nós levamos o Partido Popular de Ribeira, que vostede tanto denosta e tanto intenta vilipendiar en todos os medios por todas as vías posibles, pois levaba no seu programa electoral a compra e adquisición de Cerqueira. Durante a sesión plenaria saíron adiante tamén outras iniciativas como a revisión de prezos do contrato con Viacua ou a aprobación inicial do regulamento de funcionamento da Biblioteca Municipal.